A toponimia dun lugar, ademais de describirnos unha paisaxe, é quen de relatarnos o vínculo que temos as persoas cun territorio. Estamos acostumados a poñer nome a grandes espazos, mais hoxe imos coñecer como a supervivencia levou ao ser humano a poñer nome e apelidos incluso aos penedos. Benvidos a este anaco do mundo chamado o Mar do Orzán. Hoxe viñemos ata o Concello da Coruña para coñecer unha das profesións máis perigosas que existen, a de percebeiro, e como estas persoas contribuíron a conservar, a través da oralidade, os nomes das pedras do mar. Son as xentes do mar as que durante milenios levan nomeando e mantendo viva a toponimia da costa. Algo que pode parecer poético, pero que en realidade ten unha función vital, pois polos nomes das pedras podemos coñecer a historia deste oficio. Estamos con Iván Méndez, lingüista e amigo do programa, que estaba a contarme a importancia da transmisión de xeracións en xeracións deses nomes, sobre todo entre a xente do mar, non? Sí, a verdade é que podíamos pensar que estes topónimos pois son invencións recentes, non? O certo é que todos estes topónimos teñen moitísima historia detrás, moitísimos anos. Porque na Terra sí que hai registros documentais dos topónimos, porque casi cada palmo de terreo era obxecto dun foro ou dunha ardanza, pasábase de paisafillos e tal, non? Tamén os mosteiros facían un apeo de bens, os nobres tamén tiñan listaxes de bens, pero aquí na costa iso non pasou. Aquí os nomes pasaban de mariñeiros a mariñeiros. E tamén eran importantes porque lles indicaban que perigos podían atopar, ou onde podían botar as redes, ou que manobra tiñan que facer cos barcos. Por iso, para eles era tan importante a transmisión de boca a boca, non? Pero nós non podemos saber cando empezaron a facerse porque non temos eses registros documentais. Temos que agardar ata moi lonxe, non? Moi cerca de nós, ata o século XVIII, cando se desenvolve a cartografía para que aparezan esos topónimos. A cartografía, os mapas. Sí, os mapas, é dicir, realmente ata o século XVIII, nunha zona como a Coruña, non se desenvolven os mapas, digamos, modernos, non con moita precisión. Aquí na Coruña, nesa época, no século XVIII, vívese un desenvolvemento urbano moi importante, e aí é cando empezamos a ver os nomes, que curiosamente, eses nomes que vemos neses mapas do século XVIII, son os mesmos nomes que utilizan os mariñeiros hoxe, non? Salvo por unha cuestión moi curiosa, que moitos deles tamén aparecen, como ves, castelanizados, sí. Unha cousa que até agora non se deu, non? Porque os mariñeiros seguiron utilizando os nomes en galego. E mira, aquí, por exemplo, tes un que é moi curioso, que é Lagoa, en vez de unha lagoa, pero poñeno con artigo. Lagoa, claro. Vale. E aquí tes, pois, todos os topónimos que aínda hoxe os mariñeiros utilizan e que xa estaban presentes hai 300 anos. Ves aquelas gaivotas ali todas pousadas? Pois a pedra onde están pousadas chamase por algo gaivoteiro. Pero o curioso do tema é que no mapa que chamosei antes, pois aparecían con ese nome, o gaivoteiro. Pero cantos anos levan aí? Pois levan como mínimo pousadas 300 anos. Iso sí, cando foi o do Marexea lá polos 90, cando foi o barco e rebentou ali, marcharon todas. Pero volveron? Volveron, vese que volveron, vese que desde ali ven o mar. E esas de aí? Pois esas de aí é ben curiosa, non? Porque son toda unha familia, chamanse a vaca, o boi, o becerro, o becerriño, son toda unha familia de animaliños aí metidos no mar. Que curioso, non? Sí, é ben curioso, creo que Vicente pode darche a pista de onde ven ese nome. Pois entón, habralle que preguntar a Vicente. Para as xentes do mar, estas rochas son como rúas, coa gran diferenza de que o seu nome non depende dun decreto municipal, senón que ven herdado dos artergos. O grelle, o redondo, o cabalo, longuiña de mar, son algúns destes nomes que tapizan a contorna da Coruña. E todos teñen un nombre. Empezan aquí en as dormideras, onde está o hotel, o grelle, depois está o redondo, depois está o cabalo. Este home que vemos aquí é Emilio López Mariñas Milucho, que era un sabio do mar e percebeiro, que legou todo ese coñecemento que tiña a outro home, a seu neto, Xavi Mariñas. Cóntame que aprendiches de teu avó. Pois eu, do meu avó directamente, aprendín o oficio e a cultura e o saber que tiña do mar. Unha das cousas que me chocou sempre moito do meu avó
era a recuperación e a cantidad de nome de pedras que sabía. E me chocaba porque non entendía por que tiña que haber un nome dunha pedra cando digamos que todo o mundo estamos nunha zona. El cando me explicou a primeira vez que me dixo cal era a razón deso, era porque os mariñeiros, cando teñen que ser localizados ou cando queren referirse dunha zona en concreta, dun sitio que ten percebe ou unha cala, digamos, de pesca, é máis fácil decir estou na zona tal, sería Google Maps actualizado dos percebeiros, dos mariñeiros. Falaba eso, de que cando estaba na torre, ele veía leiras. De feito, moitas veces cando vas a pedir un socorro ou un auxilio, se unha persoa que non entende un pouco de mar dice onde usted que ve? Pois eu vexo verde, vexo pedras e a Torre de Hércules. Sin embargo, se a mí me dice, mira, pois caeu un percebeiro aquí na zona da Rabaleira, entre a Rabaleira e o Mesón do Ollo, sei exactamente que estamos Pedras Rabaleira, Mesón do Ollo, ten que ser nesta cala. É xustamente onde estamos. Ahora mismo estamos, esa pedra sería a Robaleira, a pedra Robaleira, e esta sería a Perdiz. Teño entendido que era unha das pedras favoritas de teu avó. Sí, esta é a pedra favorita del. Sempre foi a súa pedra favorita e, de feito, ahora mismo non pasa nada, pero fai moitos anos isto era unha antigua base militar e isto era unha zona prohibida. Eu recordo, bueno, unha das anécdotas que me ten conta o meu avó é que antes se aproximaban con a buceta, que era unha buceta, era unha embarcación de madeira de remos, e aquí xa andan a tiros con eles. De feito, sei que lles dispararon e se fixeron os mortos e se fixeron así un pouco, se fixeron ir e cando veun que está un pouco separado da costa, outra vez pasan a maro. Home, a ver, os percebes son vos, tanto como para andar a tiros. Son vos, é unha calidad espectacular, se non mira as fotos que tes aí. Son vos percebes. Hoxe temos a sorte de que temos a un veciño aquí do barrio como Xurxo Souto. Que tal, ti criaste aquí? É a miña infancia. Dicir, son deste barrio, efectivamente, de Monte Alto, e é porque andábamos xogando, pero estábamos cegos. É un entorno absolutamente fascinante, sí, ¿no? Maravilloso. O Mar da Torre, temos ese contacto con o Mar Maior, pero ninguén nos decía os nomes dos lugares. Andamos por aí, eso, cegos, ata que tive a sorte que coñecín a Milucho Mariñas, o gran sabio percebeiro, e que un home coñecía todas as pedras, dende Avilés a Corrubedo, e que me ensinou directamente a música, a canción da Torre, porque estes nomes son eufónicos, non? Dende Santo Amaro, o Gancho, o Grelle, Macallás, o Coído, o Redondo, a Longuiña, o Cabalo, o Morro Baixo, o Orminio, a Funa do Orminio, o Xogadoiro, o Gueibouteiro, os coitelos de terra, os coitelos de mar, seguimos avanzando, non? A Punta das Eiras, Xanrei, o Boi, a Vaca, o Becerro e o Becerriño. Pero cantos nomes pode haber? Moitísimos, e todos estaban aquí, e son maravillosos. Hai moitísimos porque tiñen un fin absolutamente técnico, describir exactamente onde estaban as referencias para o percebe. Na Praia do Aral hai unha furna fermosa, grande. Os nenos chamámoslle daquela a Cova dos Piratas. E preguntei a Milucho, como se chama esa furna? E dixo, non sei, como que non sabes? Sabes os nomes todos das pedras, mesmo das pedras que velan, as que non se ven, e non sabes iso, o nome desa pedra, ou desa furna. E dixo, é que aí non cría percebe. Esa é a cuestión. Era un fin absolutamente práctico, a fecundidade maravillosa desta terra vizosa, o percebe é fecundo, extraordinario, e que estes sabios manteron. E o que me emociona é que eses nomes, andando o tempo con un sabio, Santiago da Viña Sanz, atopou os documentos do antigo gremio de mareantes da Coruña. Agora vas flipar, neno. Vas flipar, sí, vas flipar. Como bo coruñés. Non, vas flipar, porque sabes onde se atopou? O arquivo do antigo gremio de mareantes da Coruña. En Viso del Marqués, Ciudad Real. Flipaches, non? E que facía ali? Porque Viso del Marqués, o Marqués era Álvaro de Bazán, ali está o Arquivo Xeral da Armada Española. Se queres saber algo referido á Armada Española que aconteceu en Cuba ou en Filipinas, tes que ir a Viso del Marqués. Ali encontrou esa documentación que se creía perdida dentro do tempo de Drake, dentro do salto de Drake, do gremio de marantes da Coruña, e o fermoso é que aí, nesa documentación, falase da Rabaleira, falase do Gueibouteiro, falase do Enxogadoiro, ou seja, no século XVI, non podía ser de outra forma, eses nomes tan útiles, tan prácticos, xa existían. É que perduraron. É que perduraron, e que afortunadamente perduran porque temos esta nova fornada de percebeiros, estou pensando en Javi Mariñas, que recolleu o legado dos seus maiores e mira cara ao futuro. O gran negocio da Coruña ten que ser o mar. E quero dicir que podemos ter moitas industrias e tal, pero
producimos un elemento en clave de excelencia. O percebe da torre, o percebe da rabaleira. É absolutamente maravilloso. E a cuestión é cuidalo. E se che din que se percebe que estás comendo foi pillado no Xanrei, ainda sabe mellor. Ainda che gusta máis. Home, non. Bueno, vexo que sabes moito dos nomes do mar e do que se ve dende aquí. Así que eu quería ir á torre arriba. Queres ir ao centro do mundo? Pola noite nos criámonos ao son dos seus golpes, 4 golpes de luz. Sabes o que din? Que din? A Coruña. Vamos, neno. Hai que ir. Vai. Hai que ir. Vai a moto. Xuxo, con forza que cas daqui és ti. Dalle, No, tira adiante. Eu xa sei o camiño. Dalle, vamos, dalle. adiante. Non hai problema. Vamos, vamos. Aí dixendo. E nós somos terrícolas, vemos, como diste, beleza, vemos auga. Do outro lado sería do paraíso, América. Pero o mariñeiro non está vendo auga, está vendo leiras no mar. Está vendo o carpancho, os abarracidos, as tousas de leste, as tousas de vendaval, o mar da cota. E vais para arriba, tiras para arriba, hasta paralelo 48, entón xa están os 3 codillos, a ferradura, o sindicato, o mar das galiñas. Son os nomes en galego da auga do Gran Sol, do mar de Irlanda. Estiveches en Irlanda? Steven. Estiveches nas Illas Arán? Non. Pois sabes como é como dicir San Andrés de Teixido, non? Está tan lonxe. Ben, pois pola parte de fora das Illas Arán están tan humanizadas polos galegos que teñen nome en galego. Como nome en galego? Esas augas chamanlle a Cona da Vella. Como non van ser augas galegas se chaman a Cona da Vella? Pero un momentiño, insisto, este mar coruñento, entre as Sisargas e o Cabo Prioiro, esta extensión, ten nome. Tedes nome como se fose o nome dunha ría ou dun mar, neste caso? O mar da Coruña, este seo, ten nome de muller. Sabe pouca xente, isto é unha revelación, Chámase o mar de María Antonia. Por qué? Aí falache, boa pregunta. Porque cando viña aquela xentiña de Gran Sol, depois de 15 días de malos tempos e de capa temporal, falaban pola telefonía e dicían: onde estou? Estou en María Antonia. María Antonia era unha señora que tiña unha tenda aberta noite e día no Camiño Novo, en Juan Flórez. Entón, eles ian ali a calquera hora, pois, vender o quiñón, comprar pimentón, o que for. O sentimento de estar na casa era estar en María Antonia. Como digo sempre, unha muller do barrio de Santa Lucía que lle deu nome a todo un mar. No, dio. Precioso. Precioso. Pues moitas grazas porque levo, como a mí me gusta, a cabeza chea de toponimia e microtoponimia relacionada co mar. Moitas grazas a ti porque despois desta desta iniciación no Mar da Coruña, xa tes o título de auténtico coruñento. Ola, Fran, non andarás aos percebes? Que va, con este tempo imposible. Mira ti se son de terra adentro que veño ás pedras marisqueiras e o que atopei foi un boi, unha vaca e un becerro. Se me dirás ti, Vicente. Pois sí, Fran, trátase dunha metáfora toponímica, como hai tantas nos nomes das pedras, tanto nas pedras do monte como nas do mar, en que se identifica a pedra por similitude coa forma dun animal ou cunha parte do seu corpo. E isto hai non máis sitio? Sí, Fran, isto é habitual nos nomes das pedras do litoral de Galicia. Concretamente, no caso das pedras que tes ti diante, o boi, a vaca e o becerro, non se trata nesta ocasión da similitude con eses animais bovinos, senón que a motivación é o volume e o tamaño da pedra. Se te fixas nelas, verás que o boi é a pedra máis grande, a vaca é a mediana e o becerro é a máis pequena. E por que hai tantos topónimos que fan referencia ao boi e a vaca? Entendo que non é casualidade. Efectivamente, Fran, non esquezamos que se converteron nun símbolo, de alguna maneira, do carácter galego. Pensemos que o carácter manso e dócil do boi convertiuse no símbolo do carácter tamén galego, e a paciencia e sumisión da vaca a principios do século XIX tamén se converteu
pois nun símbolo desas penurias, esas calamidades que pasaron durante séculos os mariñeiros e os labregos galegos e que tamén reflectiu Castelao nos seus dibuixos e na súa literatura. Vicente, como sempre, un placer falar contigo. Ata loiño! Vémonos na próxima, Fran! Acabamos de ver como a toponimia está moi presente nas xentes do mar e como estes nomes nos axudan a entender mellor os seus modos de vida e a valorar a impresionante contorna na que viven e traballan. É que os nomes da nosa terra non teñen fin. Ata a próxima. Torre de Hércules da Coruña, si que podes presumir, poucos faros hai no mundo, tan velliños como a ti, Pucho Buedo, neno.